Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal? Como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Hoxe toca falar só de Compostela, dos retos que ten por diante a nosa cidade, do papel que lle toca desempeñar como capital de Galicia que é, do que precisan os seus veciños, en definitiva dun debate que se está a producir na rúa ao fío dunha reflexión que se facía estes días o xornal El Correo Gallego. Preguntábase o periódico por que non conta Santiago cun lobby, cun grupo de presión que poida defender os seus intereses, sobre todo en momentos complexos como que nos está a tocar vivir nestes intres. Hai quen di que a Santiago todo lle veu feito, que non tivo que pelexar por nada e que iso explica en parte esa certa pasividade dos composteláns que parece que non se mollan cando teñen que loitar, cando teñen que pelexar polos proxectos, polos servizos que eles necesitan. Bueno, eu non sei se os nosos convidados de hoxe comparten esa reflexión, pero sí quero que eles me conten se lles parece ben que Compostela teña un grupo de presión, o seu propio grupo de presión que loite polo seu, polo que merece e polo que debe ter, non? Sen entrar en guerras tampouco con outras cidades, pero defendendo o noso. Bueno, hoxe están connosco no Faladoiro a miña dereita Jesús Asorei, o presidente da Cámara de Comercio. Que tal, Jesús? Benvido. Boas tardes. Un placer. Evaristo Nogueira, o decano do Colexio de Abogados. Que tal, Evaristo? Benvido. Encantado de estar aquí. Moitas grazas. Roberto Pereira, presidente do Club Financeiro. Que tal, Roberto? Benvido. Hola. Un placer. E está tamén connosco Rafael Silva, director xerente do Complexo Sanitario La Rosaleda. Que tal, Rafa? Benvido. Boas tardes. Bueno, pois temos moito de que falar. A palabra lobby ten polo xeral connotación negativa, non? Parece que falamos dun lobby, pensamos en algo pouco transparente, non? En algo escuro, pero os lobbies existiron sempre, non? Existen en moitas cidades e dan resultado, non? A primeira pregunta que vos fago é a pregunta base, non? Por que Compostela non ten un lobby? Debería ter Santiago un lobby, un grupo de presión que defenda os seus intereses? Entendo que o presidente do Club Financeiro cree que sí, non? Digo porque o propio Club Financeiro actúa tamén, non? Desa maneira, esa é unha das súas finalidades, non? Defender o que a cidade precisa, non, Roberto? Sí, a verdad que desde o seu nacimento o obxectivo do Club Financeiro non é outro que o de convertirse en un lobby, pero no bo sentido da palabra, como ti nos explicabas fai un momentiño, que non sei por que motivo, o sea, hai esa concepción de palabra un pouco despectiva, non? Que parece que está describindo certo oscurantismo e certas maneiras un pouco retorcidas de actuar. Mafiosas, non? Sí, e de proceder e para nada, o sea, eu diría que todo o contrario. Ao mellor, o que sí é preciso é facer algún tipo de aclaración ou de precisión para que a ciudadanía poda comprender de que un lobby non deixa de ser un grupo de presión, creo que sí, que se pode decir, ao servicio da sociedade civil, en defensa dos intereses dos ciudadanos, moitas veces en reivindicación de certas cuestións que se lle escapan ás administracións públicas e en millora, de calidade de vida e de servicios moitas veces, de asistencia social. En eso, en resumen, no que consiste, entendo, un lobby. E desde o seu momento, como decía antes, o nacimento do Club Financeiro está a defender e a loitar por eses intereses. Bueno, entendo que tamén a Cámara de Comercio é tamén un pouco o que busca, non? Procura tamén actuar nese sentido, non, Jesús?
Efectivamente, é dicir, é unha institución, é dicir, que ten unha representación de alguna maneira é unha representación mixta, é dicir, é unha representación institucional e ao mesmo tempo é unha representación empresarial. Bueno, pois a súa obriga pois é o defensa dos intereses generales dos empresarios e da propia sociedade civil e da propia cidade. Bueno, non só eso, é dicir, incluso hai tamén agora mismo pois hai un foro cívico, é dicir, que ten, porque así o decidiron os componentes, pois a súa estancia na Cámara, logo, pero simplemente a Cámara é un membro máis, bueno, pois que onde están pois 15 institucións, é dicir, entre elas pois a Universidade, pois o Colegio de Abogados, pois o Rotary Club, Real Sociedade Económica de Amigos do País, a Fundación Ruta Xacobea, a Asociación de Antigos Alumnos da Universidade, a Asociación de Empresarios de Hostelería, Fundación Santiago Centro, bueno, etcétera, non? É dicir, 15 institucións. Bueno, pois se trata tamén, o mesmo que decía Roberto, pois de concienciar, é dicir, as institucións están concienciadas, pero de concienciar a propia sociedade compostelana, que seguramente é unha sociedade bastante atípica, e ao mesmo tempo os políticos, é dicir, porque claro, é dicir, temos todos estes movimentos e todas estas cousas que tratamos de facer para moitas veces reivindicar temas que eu creo que, é dicir, que estamos vendo no periódico, non se trata de sacarlle a nada a nadie, pero trátase pois de que cando se fai unha actuación, esa actuación teña unhas miras de futuro, é dicir, de futuro no tempo, é dicir, que non fagamos, é dicir, estes días vía que o Club Financiero que vai facer unhas jornadas sobre os temas de accesos á cidade, bueno, pois iso mesmo tamén xa o reivindicamos nós, me parece moi ben que o faga, porque, é dicir, é un recordo a maiores, pois claro, o que non podemos facer é pensando en 3, nin 4 ou 5 anos, senón temos que pensar no futuro. Bueno, cando houbo que moverse o Colexio de Abogados fixo, de feito logrou mobilizar os composteláns con reclamacións xudiciais, non? Temos exemplos bastante recentes, non? Diso non eres ti o responsable, pero tamén tes parte de responsabilidade, non? É dicir, que ás veces sí que se logra mobilizar a cidade, Evaristo? Foi fundamental, eu sempre recordo que hoxe que Santiago de Compostela siga mantendo os partidos judiciais, que a importancia que eso conleva, non foi un éxito para nada deste que fala, nin do Colexio de Abogados, foi un éxito de todas as institucións de Santiago de Compostela, non? E iso é o que significa, e coincido plenamente cas palabras de Roberto, non? Iso que consiste un lobby consiste en facer xustas reclamacións, en presionar no bo sentido a quen hai que presionar sobre as nosas legítimas aspiracións e trasladarlas a donde haxa que trasladarlas. El lobby como concepto, como figura, está plenamente instaurada en moitos países europeos, incluso están regulados normativamente, falo de Francia, falo de Londres, de Inglaterra, Gran Bretaña, en el propio Parlamento. Xa non quero falar dos lobbies en Estados Unidos, a importancia que teñen os lobbies, non? Que pasa? Que ese lobby, o concepto de lobby ten que ser sin demagoxia, quer dizer, en ben da sociedade, e misturado sempre ca sociedade civil. Que haxa unha concordancia entre quen temos a responsabilidade de dirixir institucións e a sociedade civil, porque ao final nós o único que somos un reflexo desa sociedade civil. Temos que convencer a sociedade civil da necesidade de moitas cosas que se necesitan en Santiago de Compostela. E iso tamén
eu creo que un das obrigas dese, bueno, presunto, chamemos de lobby que estamos a falar, non? Bueno, Rafa non é compostelán, non de nacemento, pero xa de adopción, non? Creo que é un convencido da idea de que Santiago debe ter un lobby que defenda o seu, non? Eu creo que, máis que convencido, é imprescindible que Santiago teña, chamemos de lobby, grupo de presión, grupo de posta en valor das nosas cousas, da nosa idiosincrasia, da nosa... e que, sobre todo, que poda mover a apatía histórica que ten Santiago. Santiago nunca saliu a protestar, a pedir por nada o seu. Fai pouco, con razón ou sin razón, suspendeuse o proxecto da Cidade da Cultura xusto no momento en onde faltaban por construir 2 edificios que lle daban completamente sentido a toda inversión. Houve moitas movilizacións noutras cidades defendendo unhos dereitos que supostamente tiñan, pero en Santiago nadie saliu a defender o que era noso, o que estaba constituído noso, tamén coa xustificación dunha crisis económica que tamén tapou absolutamente todo. Este grupo é imprescindible que poña en valor o que temos, que moito, que mova a apatía da cidade, que tamén é bastante histórica. Sin lugar a dúbida, defender o noso, que moito é bo. Bueno, fala Rafa de apatía histórica. Vos estades de acordo con iso? Comentábamos antes de entrar en antena, pois que certamente Santiago sempre se lle considerou a xente de Santiago como que éramos xente apática, non? Xente pasiva, que nos podían facer moito dano e non respondíamos dialécticamente ante esa agresión, non? Por decirlo de alguna maneira. Sendo certo eso, eu que son compostelán, vin mudar certamente un poquinho o sentimento da xente desta cidade. Eu creo que vai pouco a pouco concienciándose de o que é ser compostelano, que é un prestigio, as necesidades da cidade. Aquí tamén temos que ter en conta que hubo un momento que cando foi a instalación da autonomía e a sede da capitalidade da nosa cidade, veu moita xente de fora, non? Obviamente esa xente de fora non tenía o arraigo en Santiago, nin a conciencia do que era Santiago, e non importaba excesivamente o que pudera acontecer na cidade. Pero co paso de tempo, esa xente se sentou aquí, xa se ve un pouco identificada ca cidade, e moitos, o que iba, teñen fillos. Eu conozco moita xente da miña quinta da facultad que quedaron aquí na administración pública, que teñen fillos, e esos fillos sí que se teñen a conciencia das cidades dos seus pais, pero empezan a ter conciencia do que é ser compostelano. Por lo tanto, creo que o da pasividade, sendo certa, eu creo que pouco a pouco vamos superando eso. Bueno, por aquí Roberto e a Sorei, estades de acordo ou non? Vedelo de outra maneira? No, eu coincido plenamente co comentario que acaba de facer Evaristo, hasta lle iba a tirar un pouco das orellas porque se estaba adiantando na intervención que tiña pensado facer a raíz da túa pregunta, non? E entonces vou comentar unha cousa moi curiosa que creo que además que se repite con bastante frecuencia. A min fai pouco que me decía un amigo, me preguntaba e me decía, pero ti eres de Santiago? Pero de Santiago de Santiago. E entonces, sí, por qué? No, a ver, é que de Santiago creo que eu tamén son, pero eu non son de Santiago, me decía, porque eu non nacín en Santiago. O que pasa é que levo aquí moito tempo e me recordaba ese dito tan bonito que temos que di que a vaca é de onde pace e non de onde nace, non? E yo podemos aplicar aquí a Rafa, non? E eu me explicaba, me dicía, claro, é que xente de Santiago que haya nacido aquí en Santiago e que continúa aquí en Santiago hai moi pouca, non? E eu sempre digo, bueno, eu son do Castiñeiriño, entonces, bueno, pois é un barrio emblemático como os outros moitos de Santiago, e ten moita razón Evaristo no que decía de que a raíz precisamente da Constitución da Autonomía e a determinación de que Santiago fora a capitalidade e que aquí, bueno, pues se hayan establecido fundamentalmente o goberno autonómico e a sede das consellerías, etcétera, etcétera, bueno, pues estuvemos
vendo o desarrollo do arraigo de un montón de xente que viña de outras cidades, de outros povos, que ao final terminan, como dicía él, pois formando parte da nosa cidade, pero non teñen, digamos, o sentimento como pode ter, bueno, pois unha persona sin, por suposto, crear ningún tipo de agravio nin de desmerecimento, non? Pero creo que se ve de outra forma, distinta, diferente, a como pode en un momento determinado pois facer un suicio, pois un CTV, non? Ou un coruñés de toda a vida, non? Que se definen eles, non? Que en momentos determinados, pois, bueno, pois chegaron incluso, digamos, a criticar pois a concesión da capitalidade a Santiago, cando, bueno, pois creo que había unha aplastante maioría de galegos que o vían como algo, o sea, obvio e custou moito, claro, non? e evidente, pero vencer, digamos, eu creo que houve hasta un certo tempo en donde se estuvo cuestionando a ver que podían facer os coruñeses para sacar a catedral de aquí de Santiago, porque era casi que unha especie de trueque que había que facer, non, a concesión da capitalidade, non? Eso eu creo que nos merma e nos coloca, digamos, na situación que ti nos comentabas do término apático, non? Sí, A ver, pero sí. nese momento histórico da definición, de definir a capitalidade, houbo manifestacións en moitos sitios a favor e en contra, menos en Santiago de Compostela, que non saliu nadie a calle a defender que a capital estuvera en Santiago. Que somos os últimos, o sea, en salida a defender o noso. O comentario que fixeches antes da cuestión da cidade de cultura e outras cosas que están a suceder na nosa cidade, moitas veces, bueno, pois nos encontramos con que, curiosamente, pode ocurrir que haya unha defensa deses intereses en outros lugares menos na propia cidade, non? Entonces, pois, falta algo. Non sei se é empuxe, se é animosidade, pero algo nos falta. Algo nos falta, Jesús Asorei. Pois sí, algo nos falta, é dicir que eu creo que eu diría que incluso a xente de Santiago, esa apatía, bueno, eu creo que ao final somos demasiado generosos. Vou dicir, me explico. Chegou un momento en que se falou de repartir as universidades, que xa habíamos sido generosos anteriormente, xa se habían repartido campus, é dicir, xa había un campus na Coruña de ingenierías, ou digo, de arquitecturas, e había un campus en Vigo de ingenierías, é dicir, que había unha universidade en Santiago. Bueno, un momento determinado, pois, decidese repartir a universidade, non ampliar os campus, que é distinto, que iso conleva incluso de falta de calidade que agora estamos sufrindo as consecuencias e, bueno, pois non dixemos nada. É dicir, logo pero espera. Foi unha decisión política. Pero un momento, pero esas decisións políticas, se se toman en contra de outra cidade, hai unha manifestación automática nesa outra cidade. É dicir, tamén quizás, nesa outra cidade, pois en momentos determinados hai tamén uns políticos que collen a bandeira e sacan a bandeira, é dicir, que os tuvemos, non? É dicir, que lóxicamente... Perdona, volvo a interrumpir, pero sin ánimo de cortarte, digamos, a tu intervención, pero que ao mellor eso era parte do peaxe que antes dicíamos, porque como chegaron á conclusión de que non podían mudar a catedral de sitio, entonces alguna outra cousa... Algo que había que darlles. Había que darlles. Entonces, bueno, pues se decidiu a segregación da universidade. Posiblemente hoxe eso non fora posible. O que pasa que, bueno, son pasos que están dados e que non teñen moita marcha atrás. Tempo, fai 15, un par de meses ou uns cuantos meses estábase pelexando desde unha cidade próxima por ter unha facultade de medicina. Fai nada, é que solamente se justificou non ter unha facultade de medicina non porque sea unha barbaridade, sino porque non era o momento económico para montala. É dicir, que a reivindicación queda aí enriba da mesa para outro momento, non? Pero fai moi poquiños meses, estamos asistindo a esa historia. A mí parece que unha cousa, que o que falta é un sentimento de pertenencia. Eu teño algún amigo que se sinte de Coruña, pero vive en Oleiros. É dicir, ti onde eres? Da Coruña. Pero un tío de Ames nunca di que é de Santiago, son do Miñadoiro, son de tal. Entonces,
faltanos unha cousa que é masa crítica. Así como o cinturón metropolitano da Coruña considérase coruñeses todos, CTVs a maioría de toda a vida, o cinturón metropolitano de Santiago non se considera Santiago. Entonces, faltanos eso que é unha masa crítica para poder decirlle a un político, oye, mira, ten cuidado, porque claro, nos escasamente chegamos a 100.000. Entonces, 100.000 sempre son menos que 300.000. Entonces, si as cousas se fan por número de personas, por número de votantes ou por número con ese sentimento de pertenencia, é máis difícil ter unha voz propia fora que sirva para poñer en valor o noso. Oi, por aquí, Sorella, Evaristo. Eu decía que, sendo un erro para min histórico, non, a segregación das universidades, porque convertimos algunha que outra facultade en instituto, así de claro, non? Bueno, pero eso xa está, entonces, ante eso xa non podemos, obviamente, facer nada. A mí preocúpame cara ao futuro, non? Cara ao futuro, hai encima da mesa certas circunstancias, certos temas importantes para a nosa cidade. Por lo tanto, nós creo que o lobby ese de que estamos a falar debe centrarse no que é o futuro a corto prazo de Santiago de Compostela. Jesús, as manifestacións poden ser boas ou poden ser malas, porque o populismo ten que ser todo o contrario do lobby. Sí, está claro. Ten que ser todo o contrario do lobby. Quentar, no bo sentido da expresión, a unha población dicíndolle imos a sair á rúa para manifestarnos pois que nos levan a bandeira dali, nos la deixan alá, que decir, isto non pode ser, isto é un ataque á cidade. Róbanos, tal. Eu creo que eso non debe ser a finalidade dun lobby. Eu creo que, como sempre digo, que o xuicio debe ser a último eslabón para regresar un problema. Eu creo que salir á rúa pois tamén ten que ser sempre o último labor. Eu teño o concepto do lobby, quizáis, eso, como dentro da racionalidade, dentro dos datos objetivos, dentro das estadísticas, dentro dos números, explicarlle a quen haxa que explicarlle como son as circunstancias. Paralelamente, efectivamente, facendo cidade. E aquí moitas veces non facemos cidade. E tamén temos que mirarnos para nós mesmos, pois que temos responsabilidades. E moitas veces, pois tamén entonar a nosa culpa. A lo mellor non sabemos transmitir á sociedade civil todo isto, pero os que temos representacións e os políticos que nos representan tamén a nós. Entón, fagamos un análise dentro de todo este contexto, e eu insisto, creo no lobby, ca conceptualización esta que vos estou a trasladar. Bueno, aí tamén metes os medios de comunicación, entendo que tamén temos unha responsabilidade, non? Sí, Obviamente, non? Todos temos unha responsabilidade, efectivamente. Sí, Jesús. Total, non cabe a menor duda de que conócese e ten publicidade todo aquilo que está nos medios, é dicir, nos distintos medios, é dicir, logo na televisión, na prensa, etc. É dicir, que os medios son uns... cos medios, é dicir, gracias aos medios, paramos a cidade da cultura, é dicir, a un medio. É dicir, con eso queda dito todo, non? É dicir, que o principal motivo foi ese, é dicir, non foi a crise, é dicir, antes da crise houbera estado terminada se non houbera a intervención dos medios. Entonces, é fundamental. E os lobbies, efectivamente, teñen que servir, bueno, pois, lóxicamente non se dá feito todo o que se quere, pero hai que facer o que ben dicía Evaristo, é dicir, hai que poñer as reivindicacións apoyadas en estudios, en datos, é dicir, en razonamientos que non se poidan dicir, oiga, o que usted dice non ten ningún fundamento, nin ten ninguna garantía de que así sea. Non, mire, isto ten as garantías oportunas deste estudio que está feito e con estes datos que o avalan e con este conhecimento, e, bueno, canto máis prestixio teña e canto máis defensa e apoio dos distintos componentes ciudadanos teña, pois máis fácil é leválo a cabo sempre cando tamén teñamos o interlocutor político
que nos axude a apoiarlo e transmitilo lóxicamente ás estancias superiores, porque a maioría das veces estas cousas están arriba, non están logo, non é a solución dentro da propia cidade, é dicir, É fundamental, claro, a interlocución co político. Bueno, na segunda parte da tertulia, porque temos que facer un pequeniño descanso para a publicidade, falaremos dos retos que ten Santiago, en que debería actuar ou que debería defender ese lobby do que estamos a falar, cales son as prioridades agora mesmo, e tamén de quen debe liderar todo este proxecto, non? Porque alguén se terá que poñer á fronte, digo eu. Bueno, eso falámoslo a volta da publicidade. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos no faladoiro hoxe na compañía de Jesús Asorei, presidente da Cámara de Comercio de Santiago, de Evaristo Nogueira, o decano do Colexio de Abogados, de Roberto Pereira, o presidente do Club Financeiro, e de Rafa Silva, o director xerente do Complexo Sanitario La Rosaleda, falando dun tema que propoñía estes días nas súas páxinas El Correo Gallego, por que Compostela non conta cun lobby, cun grupo de presión que defenda os seus intereses. Dicíanos no xornal que este lobby debería estar liderado polo alcalde, o actual, o que temos agora, a partir do 24 de maio, eleccións municipais, o que decidan os cidadáns, pero en todo caso, polo alcalde da cidade, non? E con el, todas as forzas vivas da cidade. Rafa, é así, son os nosos políticos os que teñen que liderar un pouco todo isto? Vamos a ver, o político, o alcalde é a máxima autoridade da ciudadanía e sale do que votan os seus propios veciños, os seus propios ciudadanos. E iso reflexe nun momento determinado a opinión de todos. Entonces, o alcalde tiene que ser o portavoz, pero por detrás temos que decir a ese alcalde, a ese portavoz, o que a sociedade civil, que moitas veces non está representada plenamente, ou non se considera representada plenamente por unhas eleccións, porque pode considerar outras cousas, pero sí decirlle os proxectos que, de alguna maneira, hai que defender dentro da cidade. O alcalde ten que ser o portavoz, pero impulsado moi por detrás, por a toda a xente. Eso está claro. Bueno, eso ten razón que apunta a Garrafa, claro, non é o que decida o representante. Vos trasllado a experiencia persoal, non? Que ao principio desta tertulia falaba Susana, non? É a experiencia que teño para reclamar todo o que se reclamou en materia de xustiza en Santiago de Compostela foi sempre trasladándolle previamente a quen fora o alcalde, que xa pasaron varios, despois de 12 anos e pico que levo na institución como decano, e sempre meténdole presión ao político tamén, ao político de turno, e quero dicir, por exemplo, no caso da xustiza, sempre hubo receptividade por parte dos alcaldes da cidade, non? De distinto signo político, claro, neste caso. De distinto signo político. Fomos a Madrid moitas veces se fixo público, outras veces non se fixo público. Despois, os lobbies consisten tamén que non hai que trasladar todo a opinión pública, porque eso pode ser moitas veces prexudicial, moitas cosas hai que facelas, digamos, entre comelas a escondidas, non? Pero obviamente ten que haber un representante, neste caso os alcaldes teñen que ter a valentía tamén, a valentía política de ter que manifestar moitas veces as súas diferencias co partido que poda estar representando el como alcalde. E esa valentía a nivel concello é fundamental, non porque os de arriba digan o alcalde ten que decir B, sobre todo nos temas que afectan a cidade, non quero na política en xeral, pois evidentemente pode haber esa coordinación, non? É que seres político nada máis bonito que defender a túa cidade, ser o alcalde da túa cidade, non? E defendela por diante de calquera cousa, non? Eso ten que ser o primeiro. Bueno, como ímos moi mal de tempo, non sei se Roberto e Asorei queredes apuntar algo neste sentido, se non fago vos outra, pois veña, adiante. Moi brevemente. Creo que a definición que acaba de facer Rafa, que é moi correcta e que nos completou Evaristo, o sea, o alcalde un líder que resulta dun proceso democrático, entonces
a súa función creo que é escoitar. Escoitar, bueno, moitas veces, pois as reclamacións que se farán serán con sentido, outras veces pois, con pouco sentido, unhas serán moi lóxicas, outras non. Ele, en principio, lóxicamente, ten que desenrolar ese papel de escoitar, de oír a todos os veciños, a todas as institucións, e logo creo que o que sí se lle debería de exixir pois é que actúe en consecuencia con todas esas reivindicacións que se lle fan e aí é onde xogarán un papel decisivo pois o lobby ou os lobbies, é dicir, que non ten por que ser tampouco, é dicir, pode haber diferentes lobbies, o sea, antes, cando interviña Evaristo, pois creo que se podía dicir perfectamente que moitas veces os colexios profesionais fan ese papel. O pasa é que nunha dirección moi concreta. A Cámara de Comercio, pois, outro tanto do mesmo, non? E como eso, pois, podíamos citar a un montón de institucións, de asociacións, que en momentos determinados e puntuales, bueno, pois van a facer, desempeñar de alguma maneira o seu papel, non? O alcalde nese momento, bueno, pois é cando ten que demostrar pois habilidade, suficiente personalidade para corresponder, digamos, a esas reivindicacións. Bueno, supoño que de acordo totalmente, non? Sí, totalmente. É dicir, no que simplemente como un tema puntual, e despois, cando hai, efectivamente, temas de unha trascendencia moi importante, pois ese político en ese momento, pois ese apoio de todos esos elementos da cidade, decir, non só de un, decir, que porque son temas de carácter general e moitas veces incluso de máis ámbito que a propia cidade, pois é ese respaldo de todas esas forzas, pois sírvelle tamén de carta de presentación ante as instancias superiores para decir, oye, mira, que eu non veño aquí por capricho, veño aquí porque teño unha presión dos meus ciudadanos e eu pretendo, é dicir, pois, transmitir esas consecuencias do que ali se está do descontento ou do contento cando se logran, non? É dicir, para transmitir esas cousas, non? Sí. Perdona, solamente un apunte, Susana, é que eu creo que o papel que ten que desempeñar un lobby precisamente é de lembrarlle, en este caso o alcalde, que é quen estamos de alguma maneira colocando, digamos, nesa posición de liderazgo, cando se esquenza de algunha cousa que bueno, pues que xa se está solicitando desde fai tempo e aquelas actuacións que as administracións locales, autonómicas, estatales, en momentos determinados, pues non acometan de maneira axeitada ou que simplemente, bueno, pues que pase o tempo, que se esquenzan e que non son capaces de poñer en marcha, non? Eu creo que aí é onde realmente é necesario o papel de presión do grupo ese a que nos referíamos desde o principio. Bueno, como vos dicíamos, moi mal de tempo, e quero falar de futuro, non? Como apuntaba Evaristo hai un momento. Falamos das universidades, non sai aínda nada do tema dos aeroportos, non? Que é un tema tamén crucial para nós, non? Pensando nas cuestións nas que teria que centrarse un lobby que actuara aquí en Compostela en defensa do noso, o tema aeroportuario supoño que sería casi, non sei se a primeira, pero case, non? Rafa ou o que queira. Se me permite, Susana, todos con brevidade, Eu con moita celeridade, quero dicir, eu non vou a pecar de localismo, vou a facer unha reflexión en voz alta e que cada un saque a súa consecuencia. Quero dicir, eu, sabendo cal debe ser, obviamente, o aeroporto de referencia, en este momento non o vou a transmitir. O único que vou dicir que se un vai por Europa e conta que en unha línea recta de 150 kilómetros hai 3 aeroportos donde se están facendo investimentos constantemente cando estamos en recortes en educación, en xusticia, en sanidade, en 1000 historias. Pois non o creen. Non o creen. Eu quero facer esa reflexión. E tamén quero facer unha segunda e remato xa. Isto non ven de ahora, ven de anos atrás. Isto é competencia de quen é? É competencia principalmente, pois tamén do Estado, pero da Xunta de Galicia, non? Bueno, é un problema de valentía política. Pode ter un coste político,
que o terá, pero é un tema de valentía política. Non podemos vender que en Galicia teñamos, insisto, en línea recta 3 aeroportos, porque non o creen por aí diante. Non o creen por aí diante. E iso empobrece o que é o concepto de ser galego. Nos leva ao ruín, a decir, estos peléxanse por isto, e ao mellor esquecen os investimentos no hospital, en oncoloxía, en traumatoloxía, que Rafa sabrá bastante máis que eso. Temos recorte e máis investimentos, racionalidade e vontade política. Bueno, pois nada máis e nada menos. Rafa. A situación dos aeroportos é un sinsentido. É dicir, si estamos falando de proximidade, pero volvo a decir o que dixía antes, falta unha valentía política, pero que donde están ubicados 2 dos 3 aeroportos, que probablemente, eu digo así, que teñían que estar pechados, e sendo o Central de Galicia, Santiago, para todo, tanto tenían que pecharse o da Coruña e de Vigo, o que está claro é que tanto en Coruña como en Vigo aporta máis votos que Santiago. Entonces volvemos ao punto anterior. Un político o que pretende o seu longo plazo é a seguinte elección, nada máis. Non se está vendo a rentabilidade política social a medio e longo plazo. Necesitamos homes de Estado, non? O que está claro é que si ahora mismo, ademais hai outro sinsentido, se dice que tanto o aeroporto a Coruña como o de Vigo están subvencionados con subvención pública, subvencionando as compañías aéreas que ali aterrizan para que leven avións, a cousa ainda sería moito peor explicar en Europa. O que sí está claro é que esa situación non pode ser, é o mismo que 3 universidades, o mismo que tal. Hai que aproveitar a nosa centralidade, pero que tardase menos desde Coruña a Santiago, ao aeroporto, que desde a Castellana o aeroporto de Baraxas. É dicir, que eso tardase menos. Entonces, se é por proximidade, se é por tempo, entonces que os veciños dali que falgan un aeroporto no Bernabéu, que seguro que estarían moito máis contentos. É unha barbaridade ter 3 aeroportos en 150 kilómetros, generosamente contados en línea recta, generosamente contados, pero o que sí está claro é que eso había que acabar con él dun xeito por todo. Pero ahora que está de moda decir sin acritud, vamos a facelo sin acritud. Vamos a facelo sin acritud, sin ser beligerantes. Non nos vamos a poñer en... Unha cuestión de lógica, non? Quero dicir, vamos a ser, se me permite, elegantes. Sí, elegantes. Elegantes. Eu creo que o que nos debe diferenciar aos composteláns de certos razonamentos vertidos de outras cidades a las cales eu admiro, quero dicir, debe ser no espírito non beligerante, agresivo, de acritud, sino como estamos a falar aquí. Con argumentos, non? Simplemente con argumentos arriba da mesa. Con argumentos e con razonamentos, quero dicir, ao final, o de a historia, non? Os racionamentos ao final teñen o seu éxito. É que imponse a racionalidade. Eu estado o tema dos aeroportos, pero eu sei que hai máis temas que necesita a cidade, Roberto... Dúas cousiñas moi rápidas sobre o tema dos aeroportos, porque eu xa estuve aquí nesta mesa falando deste asunto cando habíamos feito un comunicado desde o Club Financeiro e solamente, que además creo que xa se vertiron estas opinións na mesa, resumir que no seu momento nos xa señalábamos que era un tema de decisión política e que lamentablemente as decisións políticas están lastradas fundamentalmente por dúas cuestións. Polo tema do localismo, que é, bueno, pues un imponderable, e polo cortoplacismo tamén da dictadura do voto, así que é outra cousa que, bueno, pues que tamén é un pesado lastre, digamos, para esa decisión política. Ahora ben, eu que convivín durante un montón de anos en Coruña, incluso en Vigo, con compañeros de profesión e que os representei durante moitos anos no colexio profesional, sí que tuve unha oportunidade de recoller opinións e que creo que van no senso que comentaba agora Evaristo. Vamos a facer, digamos, un comentario de positivismo, non? E vamos a empezar a deixar o tema dos negativismos, non? Bueno, pois estes ciudadanos aos cuales podemos calificar de como antes lles chamábamos, de CTVs, me decían, a min facilítame unha boa conexión co aeroporto de Santiago,
porque estando en Coruña non sei canto tempo me vai a levar chegar a Alvedro, porque unhas veces é unha hora e outras veces son 2 horas. Ora, a mí facilítame unha conexión con o aeroporto de Lavacolla e non teño ningunha duda. Esa é a clave, non? Claro, entonces defendamos... Tampouco é tan complicado iso, Precisamente, por eso digo que é o que agora nos interesa. Pois solucionemos de unha santa vez a conexión co aeroporto desde a autopista, solucionemos a conexión tamén do aeroporto ca estación de Renfe. Jesús, por aquí. Bueno, pois nos, decir, a Cámara fixo no ano 2004 fixo un estudio dos aeroportos. E, efectivamente, daba claramente de que un solo aeroporto en Galicia non se habían ainda feito as grandes inversións dos últimos anos, incluso desde que, é dicir, non se fixo caso ningún, incluso desde que se fixeron as últimas, a inversión de Lavacolla, en un momento determinado a ministra actual dixo que Lavacolla había sido un despilfarro, que habíamos mandado unha carta. Tivemos unha reunión, despois pedimos unha reunión, non con ela, pero co secretario de Infraestructuras, e claro, dixo, pois, que quere que lle diga? É dicir, ustedes dicen que é un despilfarro, o que se fixo en Santiago, e ustedes siguen facendo o mesmo. Sí, pero non depende de min, depende da decisión política. E claro, iso é o grave problema. E, efectivamente, agora o que decía Roberto, é dicir, as conexións son fundamentales e necesitamos tamén en Santiago, que sí, eso sí, que temos que, ademais, todos pelexar por elo. É dicir, creo que agora temos dúas cousas inmediatas, que as conexións que se van a facer ca autopista se rematen como se teñen que rematar, e segundo, a estación de ferrocarril, é dicir, a estación integral de ferrocarril e autobuses. Porque, bueno, vamos a ter un tren que desde Vigo aquí vai a estar en poucos minutos, desde a Coruña xa está, desde Ourense e dende Lienzo, hai que chegar á estación de ferrocarril e hai que ter un autobús que ahora mesmo vai parando polo camiño, pero incluso hai que empezar a demandar un autobús directo desde a estación ao aeroporto, porque agora mesmo levalle 30 minutos e non ten por que levar 30 minutos. É dicir, que as chegadas de ferrocarril e cas conexións de salidas do aeroporto, ese autobús ten que ir directo desde a estación de ferrocarril ao aeroporto, e ese autobús non lle leva máis de 12 minutos chegar ao aeroporto. Polo cual, é dicir, tendríamos unha interconexión logo, para ahora mesmo, porque que falemos de un tren lixeiro ao aeroporto, que falemos de outras cousas, podemos falar, sí, é dicir, pero son demandas a largo plazo, pero o autobús é unha demanda ao día de hoxe sen ningún problema. Sí, sen ningún coste, eso non ten ningún problema. Que a conexión este medida, o sea, en un tempo que sabes que pode ser un minuto arriba, un minuto abaixo, é definitiva. O que non pode estar, digamos, ao albur de que en un momento determinado vayas a facer ese mismo percorrido en unha hora e en outros momentos en hora e media. Eso sí que é unha frustración. Bueno, oye, o programa non chegou a nada, así que teredes que volver vos ou outra xente que nos poida falar do que precisa a cidade, pero pido vos a modo de reflexión, pero en 20 segundos, que non teño máis tempo, pois unha última idea ou unha última mensaxe que queirades mandar, comezando por aquí, por exemplo, Jesús Asorei, logo Evaristo, por aquí, a última cousiña. Bueno, pois é importante que nos sumemos todos, é dicir, lóxicamente, en defensa dos intereses da cidade. Creo que en este momento hai algo aí feito que se pode mellorar, non cabe a menor duda, todo se pode mellorar. Hai un foro cívico, creo que pode valer de plataforma para todo o que se queira facer. Bueno, creo que eso é o sumario importante. A ver, Evaristo. Pois mira, eu diría que a melancolía inherente a choiva, esa belleza de choiva que temos en Compostela, se converta en optimismo, se converta en optimismo entre nosos conciudadáns. Eu lle pediría que se sintan ser orgullosos de ser composteláns. Es que ser composteláns marca, é un pedigrí, ser compostelán é un pedigrí por ele. E non estamos, moitas veces non nos lo creemos. Un cando viaxa se dá conta
que é orgulloso ser compostelano. E se me deixas facer un pouco de propaganda en medio minuto. Pois fai, pois ben. Fai, o ano pasado, o centenario do pasamento de Montero Ríos, un compostelán de pro que revolucionou o que é a cidade de Santiago. Polifacético, eminente xurista, político, presidente do goberno, presidente do Tribunal Constitucional, do Tribunal Supremo. Estánse a facer varias conferencias promovidas por diversas institucións de Santiago, Montero Ríos desde o punto de vista de político, de santiagués, e a nos nos toca desde o punto de vista xurídico. Por lo tanto, animaría a todos os nosos veciños a que acudan a coñecer, como empecé a coñecer eu fai pouco tempo, a figura dun gran compostelán como era Eugenio Montero Ríos. Bueno, pois quedámonos con esa suxestión, por suposto, moi acertada. A ver por aquí, Rafa e Roberto. Rafa, sentimento de pertenza? Sí, sacoumo teña anotado, para que non se diga a llevar isto, mover a apatía e sentimento de pertenencia de que iso é o importante para nós. Roberto. Bueno, pues a mí como me toca rematar, vou a ser un poquinho máis transgresor, pero abundando neses dos conceptos, no concepto do pedigrí e no concepto do sentido de pertenza, non? Nós estamos a traballar nun documento no Cruz Financeiro que espero que en breve o podamos presentar e que me invites a explicalo en esta mesa, en donde do que queremos falar é da posibilidade da integración dos municipios dormitorios de Santiago. Porque hai, creo que o dixo antes Rafa. Bueno, polo que falaba por aquí Rafa, sí. Que hai moita xente que está todo o día en Santiago, pero logo vai a dormir a un ayuntamiento, un concello destos colindantes, non? Entonces, pois non se atreve, claro, a manifestarse como compostelán, cando a mellor é que sí, que naceu aquí, pero por circunstancias da vida, bueno, xa sabemos o que pasou aquí no tema temporalmente, porque a xente urbanístico. sempre aspira a volver, non? Claro, e iso facilitou pois, que creceran estes concellos e que hoxe actúen pois, como auténticos dormitorios da cidade, e nós o que queremos plantexar é a integración dos municipios de Ames, de Oroso, de Teo e de Boqueixón xunto co noso concello. E iso creo que nos daría unha fortaleza e unha masa crítica que antes tamén reivindicábamos moitísimo maior da que agora temos neste momento. Bueno, pois estaremos moi pendentes dese documento transgresor, pero moi interesante, e estás nada, xa sabes, convidado a vir aquí a explicarnos pois en que consiste. Deixámoslo porque non hai tempo para máis, pero queda moito de que falar. Nos volveremos sobre esta cuestión porque nos interesa tamén a nós, o Grupo Correo Gallego, facer cidade, non? É tamén o que pretendemos facer todos os días con o noso traballo. Grazas aos 4 por acompañarnos, a Jesús Asorei, a Evaristo Nogueira, a Rafa Silva e a Roberto Pereira. Grazas, un placer tervos por aquí. A todos, grazas por seguirnos. Mañá volvemos a hora de sempre cos temas habituais, analizando a actualidade. Que sexan felices e ata mañá. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.